Para min, democracia e memoria. Síntome afortunado por formar parte desta iniciativa de Infolibre, tan valiosa, coa que está caendo. O milagre de ir cumprindo anos dame a oportunidade de intentar partillar a miña valoración demócrata en 3 fitos e un lema. Primeiro, democracia é coñecemento e saúde. Benditas escola e sanidade públicas. Democracia é convivencia, cortesía, amabilidade, empatía. Non vivimos solos, somos comunidade. Terceiro, democracia e memoria. Saber de onde vimos e valorar o esforzo vital dos nosos devanceiros. Grazas a eles por tanto, por todo. E completando o primeiro enunciado, democracia e memoria, vai o lema. Memoria é saber canto podemos perder.